Grazas por asistir a esta comparecencia que ten unha singularidade que dende hoxe, e este a primeira ocasión, todas as convocatorias, comparecencias, roldas de prensa que se fagan dende esta sala van a ser retransmitidas en directo a través da web. Como consecuencia é un paso máis na transparencia da que vimos facendo gala e que nos coloca como o goberno provincial, sabedes, máis transparente de España, e este caso é compartir todas as cuestións que suscitan a novidade informativa e que dende esta sala, que é a sala de prensa do Pazo Provincial, pois se van a facer en tempo real para calqueira que se quera achegar á nosa realidade. E dito isto, salientar que non foi unha cuestión o show, o que se tratara esta da primeira comparecencia con esa singularidade técnica, senón que se trata dun tema o que hoxe facemos público, que ten que ver coa propia esencia de Ourense, co ADN da nosa cultura, ca aposta permanente desta Deputación e coa tradición e a alma deste pobo, por suposto, da traxectoria da nosa colectividade, da obra dos moitos empresarios, pero fundamentalmente literatos, en este caso o nacemento ou o berce do pensamento galeguista, que non é outro que un vehículo como foi a revista Nós, que o 30 de outubro deste ano se cumplen 100 anos dese primeiro número. Ese primeiro número, a dirección postal da revista coincidiu sempre coa dirección de Vicente Risco, que era seu director, e que tiña Castelao como responsable artístico, etcétera, etcétera, etcétera. Sen dúbida, un momento moi importante da nosa historia. E hoxe, a revista Raigame, que é unha revista editada por esta Deputación, e teño a honra de que me acompañe o seu director, Xulio Fernández Senra, pois decidiuse que este número, o número 44 da revista, o de xuño de 2020, pois íntegramente fora unha homenaxe a nós. Entón, creo que primeiro felicito a revista Raigame polo tema escollido. Non podía ser millor en un ano como este, cos 100 anos do primeiro número de Nós, dese boletín da cultura popular galega, pois que decidira apostar por singularizar o papel de Nós e a escolla dos 9 autores, dos escritos, dos artigos que compoñen este número, do que vai a falar Xulio Fernández Senra, que sen dúbida o convirten nun número imprescindible. Estando como estamos no ano de Nós, pois todo aquel que se queira acercar os últimos estudos, e sobre todo a perspectivas que van desde o estético, o xurídico, pasando por o lingüístico, pois teñen neste número de Raigame, neste número 44, as respostas. Por iso, o meu agradecemento aos investigadores e autores destes artigos por o que poñen a disposición de Ourense para revalorizar o papel de Nós, unha revista, un movemento político e cultural que nunca debemos esquecer e que sempre debe presidir calquera das nosas accións, sexan políticas públicas e mesmo privadas, porque responden a un colectivo que naceu do pobo recollendo reivindicacións e pensamentos sociais, e por iso é un placer presentar este número, divulgalo a tope, como solemos facer, a través de centros, de bibliotecas, de arquivos, administracións públicas, etcétera, etcétera, porque penso que os autores destas escritas pois teñen feito ou fan con esta aportación, o número 44 de Raigame, pois un labor importantísimo. Por iso, moitas grazas por estar aquí a todos vostedes, e lle paso o uso da palabra a Xulio Fernández Senra, e despois quedamos, como sempre, a disposición para calquera pregunta, suxestión ou calquera cuestión que teñan a ben plantexar. Moitísimas grazas de novo e bons días. Bos días a todos, bos días, presidente, gracias. Gracias por asistir á presentación esta e gracias por permitirnos facer un número como este e como todos os demais, onde o presidente somente asiste á súa presentación.
Considérome totalmente responsable, eu e os meus colaboradores, de os seus contidos e, ao mesmo tempo, podo dicir que me sinto orgulloso. Antes de nada, permítame unhas breves consideracións para contextualizar o que vamos a presentar hoxe. É sabido que a sociedade galega en xeral coñece o que é a xeración Nós, uns máis outros menos, o que son os seus escritores, pero non tanto en sí o que foi a revista Nós. Entonces, comentar, aquí temos Raigame número 44, que é o que presentamos hoxe, e me permitín traer o Raigame número 1, que se presentou en decembro de 1995. 1995 cumplíase o 75 aniversario da revista Nós e tuvemos a sorte e a honra de contar neste número 1 con colaboradores que foron colaboradores no seu tempo da revista Nós. Antón Fraguas, Francisco Fernández del Riego e Isaac Díaz Pardo, que aínda que non pertenceu á xeración Nós, era fillo de Camilo Díaz Baliño, un dos colaboradores artísticos, digamos, máis importantes da revista, e Isaac Díaz Pardo, herdeiro e continuador da obra de Camilo Díaz Baliño. Ben, eu teño aquí un álbum, o nome de Nós non naceu, digamos, por arte de maxa. Creo recordar que no ano 1920, cando naceu Nós, alá por o mes de marzo, no Café Méndez Núñez de Pontevedra se xuntaron Castelao, Risco, Losada Diéguez e outra persoa que agora non me lembro. A idade xa non perdona. Bueno, pois xuntáronse no Café Méndez Núñez de Pontevedra e comenta Risco máis tarde que acordaron crear unha revista literaria e donde decidían incluir un 100 de temas, dice el, non sei cuántos temas, pero entre eles, o que era a raza, o que era a tradición, dicía el, a saudade, e non sei cuántas cousas máis. Querese dicir que aquelo non é que fose un saco, senón que era un compendio de ideas que bulían en todos os escritores arredor deste cerne de Nós, que teño que comentar, o cerne de Nós constituíuno unha xeración de escritores e literatos que naceron arredor do 1880. Como xa dixemos, destacaba Vicente Risco e Castelao. Vicente Risco, nado en Ourense, e Castelao, pontevedrés, pero que foi o director artístico, é dicir, eles pretendían que a revista tuvese unha forma potente en todos os sentidos. Castelao era o máximo exponente naquele momento galego como político, como debuxante e como escritor tamén. Este álbum que vos presenteu aquí, este foi o orixe do nome da revista. Isto non é a revista. En marzo de 1920, Castelao tiña unha exposición en Pontevedra que se chamaba Nós, e eran 49 debuxos dos clásicos del que logo rotaría por as 4 provincias galegas. E non se editara entonces o álbum, pero acordaron entre eles darlle o nome este, co cual podemos considerar que o padriño do nome foi Castelao. E posteriormente editaríase o álbum este, que este non é, digamos, álbum este é unha edición facsimilar, pero o álbum non se editaría hasta 1931, é dicir, que xa a revista nos tiña unha andadura moi importante. Ben, visto máis ou menos isto, decirvos que Nós foi unha revista que tuvo, digamos, desde o seu principio a cuna e a sede Ourense, excepto esa reunión que fixeron en Pontevedra. Os primeiros números da primeira etapa, hai 3 etapas, a etapa orensana, a etapa coruñesa e a etapa compostelana. Os primeiros números imprentáronse, os de toda a primeira etapa, hasta o número 14, na imprenta de la región. Despois, o número 15, 16 e 17 imprentáronse por problemas, digamos, técnicos en Pontevedra. A dirección seguía estando aquí en Ourense. Primeiro estuvo na rúa Elio Lao do Posío, despois estuvo na Plaza do Ferro e, ultimamente, na etapa, cando a revista xa se editaba en Compostela, na etapa compostelana,
na calle na Rúa Santo Domingo, no propio domicilio de Vicente Risco. Cando nos plantexamos, digamos, adicarlle un monográfico á revista Nós, digamos, os colaboradores e eu mesmo xuntámonos para decidir que contidos lle dábamos. Entonces, vimos que os colaboradores, os escritores, os membros da xeneración Nós, todos eles eran coñecidos. A súa obra estaba máis que divulgada. Era moi goloso, sobre todo para nós como ourensanos, adicarlle unha parte aos escritores e sobre todo ourensáns, que o cerne e eu diría que o 70-80% da forza da revista estuvo aquí en Ourense, eran e son supercoñecidos. Por que? Entre outros motivos, porque eu creo que a todos e cada un deles se adicou un día das letras galegas, é dicir, creo que dos colaboradores e dos membros da xeneración Nós, poucos ou ningún hai que non este, digamos, xa distinguido coa honra de ser ao que se lle adicara ao Día das Letras Galegas. Eu, como a memoria me falla, simplemente vouvos a recordar rapidamente. Castelao, Florentino Cuevillas, Ramón Cabanillas, Vilar Ponte, Vicente Risco, Losada Dieguez, Otero Pedrallo, Álvaro Cunqueiro, Brouza Brei, Blanco Amor, Luís Seoane, Ferro Couselo, etc. É dicir, como isto entendemos que xa é coñecido, e tamén entendemos de que os contidos da revista en sí non son coñecidos, pensamos que cumplindo a función divulgadora que a revista ten como orixen e como motivo e como xustificación, pois deberíamos facer un estudo dos contidos da revista Nós para espallalos e para divulgalos. Entonces, coordinados por Xosé Carlos Sierra e por Delfín Caseiro, acordamos facer ou buscar unha serie de colaboradores estudosos que investigasen distintos apartados da revista Nós para así poder dar unha visión amplia e general. Obviamente hai máis temas que se poderon tratar, pero dado o tamaño da revista, que son 100 páxinas, pois chegamos hasta onde dá e eu creo que queda moi ben representado o 90% dos aspectos que se trataron en Nós, dada a súa variedade e dada a súa importancia. Entonces, sin máis vos digo que se tratou o tema, ou se trata o tema da prehistoria por un ourensán, Francisco Fariña Busto, que foi director do museo, a quen todos coñecemos. Logo, o seguinte tema é a etnografía e o folclore, tema moi importante que trata Xosé Carlos Sierra. Despois, como Ourense non podía faltar, dado que o cerne está aquí en Ourense, pois Luís Martínez Risco da Viña, que é o actual presidente da Fundación Risco, escríbenos un tema que se dice Nós, Ourense como marco e perspectiva. Mercedes Rosa, outro ourensán, tamén fala da estética, o equilibrio estético de Nós. Nós, digamos que tiña dúas concepcións que querían que fosen importantes, o tema literario, o tema de contidos e o tema artístico. O tema artístico estuvo baixo a man de Castelao, aínda que nos primeiros números na etapa ourensana Castelao non aparece na revista como director artístico, si actuou de efecto como director artístico, e logo a partir da etapa coruñesa xa aparece el como director artístico, que logo, a partir do número 69, sería sustituído por Colmeiro, dándolle unha línea de continuidade. A revista, para os que non as coñecen, é, digamos, un exponente de sensibilidade máximo. Mantiña unha liña artística, digamos, donde, ademais de aceptar os colaboradores con, digamos, afán de rupturista, eles mantiveron a mente aberta e a liña da revista foi sempre na mesma dirección. Cando empezou Colmeiro, Castelao non deixou de colaborar, aínda que para as páxinas impresas Colmeiro daba as pautas e as liñas, Castelao continuaba a colaborar. Aquí decir que hai, importante para min, hai 3 persoas que son Risco, Xaquín Lorenzo e Xurxo Lorenzo, que é un irmão de Xaquín Lorenzo que moita xente a nivel popular non coñece. Foron os 3 persoeiros que, ademais de colaborar con aportacións literarias, investigacións, tamén colaboraron con debuxos artísticamente. Eran, digamos, casi top nos dous temas. Risco,
os que nos coñecen, despois na revista se podrá ver, nunha viaxe que fixo por Europa, mandaba unhas crónicas e acompañabas por uns dibuxiños. Quero recordar un par deles foron desde Alemania. Un representa unhas mulleres na praia sentadas, eran dibuxos con un trazo exquisito, parece mesmo Seoane ou Castelao. Outro tamén dúas mulleres nunha terraza, e un último un barrio de Praga que, repito, el mandaba para acompañar os seus artigos. E os irmáns Lorenzo, tanto Xurxo como Xaquín, tamén colaboraron con temas e con debuxos. Desgraciadamente, Xurxo Lorenzo morreu no ano 34 e o número dese ano foi dedicado a él completamente, íntegramente. Era, digamos, prodigábase máis no debuxo que Xaquín Lorenzo. Sin embargo, Xaquín Lorenzo tamén aportou un par de dibuxos, e un deles é unha cenefa que representa distintos músicos do Pórtico da Gloria, todo en línea ca dirección artística que levaba Castelao. Bueno, perdonademe o inciso. Isto viña a conto de que nos ten un equilibrio estético desde o principio até o final, e isto estuda Mercedes Rozas. Outro tema moi importante en nós, que para aqueles anos andaba en efervescencia, é o tema político. E Xoán Antón Pérez Lema estudia este tema nunha achega que el chama A tensión entre as achegas demócrata progresista e conservadora tradicionalista no ideario político, económico e xurídico da xeneración nós, porque a xeneración nós non eran todos dunha monocorde, dunha idea monocorde, había distintas ideas, distintas sensibilidades, ainda que todos coincidían no mesmo, na defensa de Galicia como ente con entidade propia. Despois, Encarna Otero trátanos un tema moi importante, que é a muller. Non a muller exclusivamente na revista Nós, sino o papel da muller na época da revista Nós. Unha versión moi interesante. Outro tema moi importante é o tema da narrativa. Camino Noia nos estuda isto, a narrativa, como se trata a narrativa na revista Nós. Despois, tema importantísimo naquel momento, e tamén neste momento, a educación. Como consideraban a xente da xeneración Nós, os seus seguidores e colaboradores, este tema? Pois Xosé Fernández Fernández, que é inspector de educación aquí en Ourense, nos trama este tema, a revista Nós e a cuestión educativa. E deixamos para último, e non menos importante, máis ben moi importante, é as preocupacións lingüísticas da revista Nós. Xa sabedes, no ano 2036 que se desemboca a revista non había unha normativa. Sin embargo, eles trataban de unificar, de buscar puntos comuns. Logo, posteriormente, a partir de que se instalou a democracia en España, se fixeron, digamos, estudios máis profundos, evolucións, se sacou unha normativa e todo está normativizado, entendo, e normalizado. Pois Delfín Caseiro Nogueiras, que é catedrático de lingua e literatura, e que tamén é inspector de educación e presidente do patronato do Museo da Limia, pois trata este tema nun extenso artículo que deixa, digamos, patente, digamos, a súa idea, pensamento e evolución. Titúlao Preocupacións lingüísticas na revista Nós. E até aquí é o que dá de sí a revista, 100 páxinas, e se tiveramos 200 encheríamos. Moitas gracias e perdón por extensión. Moitas grazas, Xullo, e parabéns de novo a ti como director, e agradecemento a todos os que participan nun número tan imprescindible, como dixen antes. Alguna cuestión? Alguna pregunta? A distribución é habitual. Sí, xa o dixo o presidente, centros culturais, museos, bibliotecas, centros de estudio desde primaria, secundaria, universidade, concellos, centros oficiais, é dicir, e para todos aqueles interesados en conseguir a revista, poden solicitala ben aquí na Diputación, no Departamento de Publicacións, ou nas Lagoas, nas oficinas do Centro de Cultura Popular aquí en Lorenzo. É totalmente gratuita e se distribúe até agotar. Quantos exemplares hai? Editáronse 800, dos cuales se envían directamente 500 e pico,
e o resto 200 e algo quedan para as solicitudes. Envíanse obviamente a todos os colaboradores da revista e aqueles colaboradores que, porque a nosa función entendo que é divulgar e difundir este traballo, aqueles colaboradores que teñen contactos interesados, tamén lle facilitamos todo o número, a fin de que a revista chegue o máis espalle o máximo posible. Sobre todo entre aquelas entidades e persoas que teñen un interés específico. Pois, se non hai ninguna cuestión máis, sí. De outros temas falamos ou... Si teñen que ver coa Diputación, sí. Sí. Fechamos a semana co tema dos autónomos, non sei se durante o fin de semana houve algún tipo de resposta que recibira a título persoal, alguna comunicación con vostede ou non? Non, aquí o que quedou claro foi o descuberto a denuncia ou a posición en contra dos autónomos de Rodríguez Villarino, a aquiescencia e o servilismo do subdelegado do Goberno, que non pode negar, porque está escrito, está nos papéis que buscábamos desde o principio e que non lles quedou outra que facérnolos chegar, e o que si existe pois é unha fonda preocupación nos empresarios, nos autónomos. Vello de manter unha entrevista coa presidenta da Confederación de Empresarios de Ourense, porque non se entende, baixo ningún prisma, que axudas para milleiros de persoas da nosa provincia, que teñen que ser os protagonistas da reactivación económica e social, pois que haxa alguén que se adique a, primeiro, pedir que se cuestione a legalidade que se revise, e que, ademais, lle fagan caso por parte dunha institución, dunha administración pública que funciona a base de papéis e non a base de berros ou de requerimentos verbais ou de chamadas telefónicas, e que isto, solo en repúblicas bananeras, se podería encuadrar unha actuación deste tipo, non? E falo das formas, porque o gravísimo é o fondo. Poñer en perigo que xa os máis de 2.500 empresarios autónomos da provincia que recibiron axuda da Deputación, que se poidan ver na tesitura de devolvela como consecuencia dun comportamento absolutamente indigno e vil dun deputado desta corporación que puxo en marcha esta revisión, que estamos convencidos de que son absolutamente legais, e o informe final da Avogacía do Estado pois vai a comprobar que todas as cuestións, posicionamentos xurídicos, económicos, todo o que é o procedemento, pois está perfecto, e de feito se puxo en marcha, coa abstención deste deputado que non votou a favor, e, sin embargo, este mesmo deputado que é concelleiro do Concello de Ourense, outro día votou a favor das do Concello de Ourense, unha cousa que só se entende nunha mente que teña parcialmente funcionando as súas intencións políticas dolosas, con absoluta premeditación, alevosía en contra dun colectivo que é, sin dúbida, clave para a reconstrucción social e económica. Entón, a calquer persona que se lle comente isto, pois non sale do seu asombro que haxa alguén que se adique a isto, este ou non en política, que vaya en contra dunhas axudas a un colectivo tan importante e que, ademais, se puxeron en marcha en todo o territorio nacional, e só se coñece caso de que en Ourense se estén investigando, cuestionando ou revisando. Entón, creo que sobran as palabras, saíron á luz eses documentos, e ese papel oficial pois dice claramente quen instigou isto e quen serviu de executor ou está servindo, porque o procedimento de revisión, de cuestionamento da legalidade está en marcha, así como están en marcha a resolución de todas as subvencións de milleiros, e teño que agradecer o equipo tramitador da Deputación, que fora quen xa de facer chegar esa axuda directa a máis de 2.500 emprendedores, autónomos, empresarios da provincia, e máis que serán e que estén todas pagadas na primeira quincena do mes de xullo. Alguna cuestión máis? Ese informe da Avogacía do Estado, cando podería estar listo? Home, pois, Hai unha previsión? non o sei, tampouco se nos di nada por parte da subdelegación, se lle remitiu o expediente, o procedimento, e ahora son os tempos que nos ten que medir pois dende a propia subdelegación do Goberno, unha subdelegación Ollo, onde traballan sempre excelentes profesionais,
con reputada condición para facer o seu traballo, no que flaquea de xeito escandaloso a figura do seu titular. Nunca houbo en toda a historia da subdelegación e anterior de gobernador civil en democracia pois un comportamento como este, non, respondendo a ordes orgánicas do seu partido político e poñendo en perigo un sector clave na reactivación económica provincial. Moi ben, pois moitísimas gracias e bons días a todos.